Bueno, pues Mario Soriano ya tiene un amigo por fin. Estamos a unas horas de que se cierre el mercado de fichajes de invierno, así que vamos a seguirlo todos juntos. Esto es Uno de Nueve, Unos de Nuevo, tu podcast de confianza, pero eso tú todavía no lo sabes. Y bueno, es que ya está, hemos fichado a Ricky, parece que no va a haber más movimientos hasta que se termine el mercado. Y para aquí tengo, como siempre, para comentarlo con todos vosotros, a mi compañero Xurxo Gómez hoy desde la distancia. Bueno, hoy desde la distancia, ¿qué tal? Hoy desde la distancia, pero no mucho, que nos acabamos de ver. Ahora sí que lo hacemos desde la distancia y la verdad es que he de decir que me resulta raro. Entre los problemas técnicos que estábamos teniendo, que está ahí Lucía... Bueno, es que no, creo que no escucho muy bien. Es que estos problemas técnicos que tenemos hoy, porque estamos por primera vez en directo, voy a presentar a Jorge también, a ver si a él le escucho un pouco mejor. Creo que tampouco le voy A ver se eu soluciono os problemas, non? A ver se eu soluciono os problemas. A min escóitasme? No. Voy a tener que abandonaros, porque no os escucho y no sé por qué, chicos. Quedamos sin presentadora. Man a man, quedamos. Los tíos. Claro. Quedamos los tíos. Toda la tecnología se vea bastante mal. Bueno, Lucía, soluciona tus problemas si te vemos Lucía solo veu pa presentar e ahora xa nos deixa no, señor, aí tocando a pantalla, metendo o dedo na... Fáltanlle as gafas e mirar por debaixo das gafas. Bueno, sí. Nada, quedamos nós por aquí para analizar o peche do mercado, un peche de mercado que, Xurxo, xa se está convertindo en tradición, polo menos desde que chegou Fernando Soriano, de deixar todo para o último día, pero non para a última hora, non? Casi como ese golpe de orgullo, de ego, de a mí non me digades que veño aquí sobre a bocina. Exacto. Estaba todo controlado, ademais, porque era un movimento de Ricky, que leva sendo televisado xa desde sí. O verán pasado, por non dicir bastante máis. Entonces, bueno, era algo xa sabido. Obviamente, a situación de Ricky desbloqueouse hoxe, como pasa en moitísimas operacións de mercado. Creo que eso non é sí. ni moitísimo menos achacable ao Deportivo, ao contrario. Leva insistindo moitísimo tempo en Ricky, como dicía. E máis aló diso, pois eu esperaba unha caixa sorpresa que non chegou. Entonces, dá a sensación de que o Deportivo non deixou os deberes cara ao final, no momento no que non lle saíron, pois ao mellor algunha operación que tiña pendiente aí a nivel de dianteiro, decidiu non arriscar. Me quedo como estoy, ficho a Ricky, que xa era algo que quería facer desde hai moito tempo, pero tiveches que solucionalo hoxe, e a tirar con o que hai. A min, insisto, xa o debatiremos moito, que temos un anaquiño por diante, paréceme moi escaso sí, a nivel de movimientos. Sí. É moi arriscado, pero veremos. Logo está o fútbol para dar e quitar razóns, por suposto. Sí, efectivamente, porque o falábamos pola mañán, non? Que, o sea, eu utilicei a palabra negligencia incluso, porque, ostras, viches o que che deron os teus dianteiros hasta ahora, e entendo que non é fácil comprar gol nunca. En inverno menos. Pero, ostras, aunque solo fora por meter corpos, non? Por meter un corpo aí arriba, eso, unha caixa sorpresa, alguén que che dera algo diferente, porque tes dous delanteros, e podemos decir dous delanteros e medio, non de forma despectiva cara a Stoichkov, non? Pero que non veu para eso, ou non veu polo menos solo para eso. Tes dous delanteros e medio e de momento estanse quedando cortos tanto Zaca como Mulattieri. É que sí, eu entendo que no verán planificaras así, tiñas a Zaca que o ano pasado, bueno, dérache unhas sensacións igual non de ser un dianteiro dominante, pero de ser un dianteiro relativamente útil na categoría. Logo vas no mercado de verán, reforzas a posición con Mulattieri, que é un xogador, bueno, con moi boa pinta, que viña da Serie B italiana tamén relativamente forte, unha liga parella, por así dicirlo, a esta segunda división, que seguramente por xa ter ese carácter latino, aunque, bueno, Mulattieri, si o vemos de latino ten pouco, pero latino, Mulattieri. máis ou menos parecémonos en moitas cousas. Igual non tiña ese período de adaptación a nivel de idioma e tal tan complicado como si é un estranxeiro de outro país e que logo, e eu sigo dicindo, creo que a nivel de xogo sí que era un xogador, ou sí que é un xogador que pode aportar moitísimo, moi contrastado, fora da área. Estaba a dúbida de como respondía a nivel rematador, de momento non está respondendo, ademais creo que xa é unha cuestión de que perdeu confianza, pero eu Creo que o equipo aí está suficientemente cuberto no verán, sobre todo coa terceira opción que era ese Stoichkov, bueno, en momentos puntuais podo metelo. É verdad que a min, e xa o comentei no seu momento, teríame gustado ter unha terceira peza Claro. moi diferente, un dianteiro rematador, un dianteiro que vaya ben por arriba, porque creo que ese tipo de xogador sempre che fai falta. Sexas o equipo que sexas, sexas, por así dicilo, un Elche, como xoga o Elche, supercombinativo ou demais, ou sexas, por poñernos no caso contrario, un Eibar, un Getafe, que xoga moitísimo máis xogo directo, no? Creo que ter esa peza, ese perfil de dianteiro rematador para os últimos minutos ou para un momento no que estás atascado e meterlle balóns que chas baixe, que chas peine... Bueno, o que viña a ser Bouldini saliu mal, pero a min gustábame ese perfil de xogador. Parece imprescindible en calqueira equipo e, por suposto, en calqueira equipo que veña ou que queira aspirar a cotas altas. Non chegou no verán e o entendín, non chegou agora, nin ese nin outro, custa demais entendelo, Sí. Supoño que haberá explicación, por suposto, a nivel de límite salarial, a nivel de que non saíron xogadores, a nivel de que, bueno, xa contas con Bil e contas con eses dous dianteiros, non queres encher por encher, pero estamos vendo versións dos dianteiros que se están quedando moi xustas para un equipo de ascenso. Sí, está claro. Mira, pregúntanos, que por certo, aproveitamos pa é o primeiro programa que facemos en directo, moitísimas gracias a todos os que nos estades vendo. Pregúntanos Braiolo, di, non pensades que, tendo en conta a relevancia de Stoichkov no once titular e Cristian Herrera non conta, fai falta un home de tres cuartos en vez dun dianteiro? O problema aquí é que ti non vas fichar a un home de tres cuartos que sea titular. O sea, por diante de quen? Claro. Claro, non o sei, eu Por peza de nivel real, sí. Probablemente Claro, o sea, cho compre, sí. Pero eu creo que a este Dépor está máis cerca de ser redondo cun delantero que cun home de tres cuartos, porque un home de tres cuartos implicaría que sacara, home, ahora estamos vendo a Mario moito de medio centro, pero eu non sei, eu creo que é máis ben unha chamada de auxilio que unha cousa na que Hidalgo crea de verdad. É complicado, eu creo que obviamente un suplente de Yeremay, por así dicilo, non te sobra a unha Claro, campaña a pero un 42 suplente. xornadas, exacto. É a 42 xornadas, pero faltan 18 solo, ademais. Entonces é como, bueno, teño que poñer varios ovos nunha cesta, non vou gastar un deses ovos en poñelo Claro. na cesta do segundo atacante, por así dicirlo. Claro, de un futbolista que canto vai xogar de canto vai xogar por partido. Pero bueno. Exacto. Bueno, estase animando a xente ahora dime, pa iso traes a Chacón de volta, decían. Claro, o que pasa é que a cultura leonesa aprendió do que lle pasou ao Arenteiro o ano pasado e cando fixeron o contrato dixo, sí. É que o Chacón ven, comentamos pero queda estes aquí. días, que non nos sobraba, que vendo como se configurou e como foi desarrollando a temporada, non nos sobraba nada Chacón. Ese Chacón tiene muchísima competencia, tiene que salir, ao final non foi nada real. Sí. Tería tido moitísimos minutos. Sí. Pois, bueno, imos falar de moitas cousas e de todo como queda o mercado. Vamos a estar tamén pendientes, en principio non vai haber máis movimentos completouse o mercado coa salida de Riqui e tamén, bueno, coa chegada de Riqui e a salida de Rubén López, que Xurxo celebra ao Pontevedra, non tanto porque Rubén sala, senón por onde chega. Vamos ter tamén por aquí algúns invitados. O primeiro, o noso primeiro invitado, O noso primeiro invitado, o primeiro invitado en persona foi Dani Soriano, que nos trouxo luces rojas. Hai que preguntarlle que trae a Manuel Álvarez. Que tal, Manuel? Moi boas. Hola, rapaces, que tal? Boas. Manuel, igual de imagen non vos sona de todo, a moitos igual sí, pero de voz é unha das dúas voces de Cuánto sufrimos Martín podcast, ese podcast que no seu día foi semanal e agora é a según. Mensual. A según lle cadra, a según lle cadra. Non, se cadra edición anual, aí para crear máis expectación. Manuel, como ves o mercado, como viches hasta ahora, que che parece, non sei se chegabas con esta sensación de que no último día iba a ser algo máis que o de Riqui, que non estaba tan seguro, ao final acabouse desbloqueando, pero non sei como te deixa o tema, porque é un pouco non sei se o outro día, eu como son aquí un señor maior, outro día estuve enseñando na redacción a xente como Xurxo e outra xente máis nova, o meme este da chica que bebe kombucha. Sabes que ao principio gústalle, pero despois non é tal. O de Riqui é como en plan, ah, está ben, pero despois solo Riqui. A ver, parte da cousa está en que o último día de mercado todos queremos mambo. Non queremos estar aquí de noite sabendo que está o peixe vendido dende, pois que sei eu, ás 6 ou 7 da tarde. A partir de aí, supoño que se somos un pouco máis sensatos e reflexionamos, a min costábame ver que fora chegar un 9, que é o que penso que andaba na cabeza de todo o mundo, así como guinda, se non saía alguén antes. Pois aqueles contos de Xerezade das mil e unha noites de que Zacaría da Chouri pois costaba 5 millóns de euros que estaba disposto a pagar algún club random de Europa, pois se tal cousa fose sucedese, pois daquela sí, pero estando Zaca, estando Mula, estando Don Segunda División Juan Diego Molina Stoichkov, o favorito, podémoslo alcumar así tamén, e a aparición pois ilusionante de Nsongo que aínda pois parece que gañou caché nesta xornada, non? Que é tamén un dos Claro. se cadra das novas do día, ese ruxe que había de que ollo que Ansongo hai clubes como a Cultu que saíu, non? Que se cadra pois podería ter preguntado por el, pois daquela aínda o ves con mellores ollos. Che, Estás, no, estás no. insinuando, Manuel, que el fichaje es vil. <laughs> Titular. <laughs> El fichaje es vil. Entón, a mí non me saían as contas, a verdade. Quedarían eu seguro que sei eu, que se chega a Carricaburu, pois mandamos a Mulattieri o mellor a ver os Xogos Olímpicos de Milano Cortina. Que aparte a moza sei que era esquiadora ou algo así, era alí de La Spezia, hai pistas de esquí preto, e seguro que os deportes de inverno gústanlle ben. Pero non dándose ese escenario, a min, a verdade, eu imagino ao propio Antonio Hidalgo dicindo: quen vén? O sea, que me ofreces, Fernando? Haaland? Non, pois non sendo Haaland, éche moito lío, a verdad, con todo o que teño xestionar este vestiario e a posición de punta. Así que a min paréceme que o Deportivo foi a pola peza que tiña que traer. Era, ademais, de algunha maneira, pecha o deseño de plantilla que fixera no verán, que non me parece detalle pequeno tampouco, porque a Riqui queríano no verán, e falouse moito dese posto de 6-8 das opcións que podía haber, e culmina ese desexo e de algunha maneira entendo que isto se parece máis ao que querían Soriano e Hidalgo cando arrincaron no mes de agosto. Dende ese punto de vista, eu penso que é un vaites o mercado que o Deportivo tiña que facer. Falta ya a emoción da sorpresa do final e esa posibilidade dun nove. Se cadra, falabades agora do extremo, pois o mellor non estaba de máis outro recambio, pero a verdade é que tamén pra min é difícil imaxinar que vaia saír un nome destes que ti digas, ai non, entra agora No, no mes de febreiro un xogador, ese xogador vaille sacar minutos a Luismi, vaille sacar minutos a Yere, vaille sacar minutos a Mella, ao propio Stoichkov, quero dicir, a todas esas pezas que xogan no ataque do Deportivo, de cando en vez. Penso que había difícil encaixe para alguén máis. Xurxo. Pouco máis que engadir desto. A min sí que me, o que comentaba, sí que me sobra un pouco, ou sí que me falta un pouco esa peza que che asegure gol, porque ao final estás indo a ascender, con dous dianteiros e medio, como decía Jorge, tres dianteiros se queres, que nos últimos 3 meses de competición marcaron entre os tres dous goles. Sin centrales consolidados. Las áreas, non? Las áreas, que sempre se di. Fáiseme moi difícil que esa columna vertebral da que sempre falaba Luis Aragonés de porteiro, central, medio centro, dianteiro, sin esa columna vertebral forte, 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 faiseme moi difícil pensar que pode ser un equipo solvente non a un partido, non nun día puntual, sino ao longo de 18 xornadas que quedan ou nun playoff de ascenso. Que hai que sí que é unha parvada ou unha obviedade dicilo, pero sí que xogan moitos detalles, no? En partidos super igualados, super pechados, que ao final o que prima moitas veces non é que equipo xoga mellor, que equipo ten máis control, senón que equipo é máis contundente. Claro, Creo que o que pega. Lle falta unha contundencia tremenda en área rival, a pesar de que ten moita calidade arriba con Yeremay, con Mario, con Mella, con Luismi, evidentemente, pero eso non é sinónimo de contundencia e moita contundencia en área propia, salvo que Lucas Noubi siga a súa conversión cara a Capitán América despois de ser Spiderman. Dicíamos no anterior podcast que vos recomendamos, que está colgado e é desta mesma mañán falando do partido da Cultural. Sí, non sei, eu xa vos digo, a min quédaseme corto o tema ese. Decía Xurxo dos tres goles nos últimos meses, Manuel, pero tamén a sensación de que Hidalgo non se fía de ningún deles. O sea, está como acórdome que facíades vos no podcast que era la ruleta del mediocentro, de a ver a quen lle tocaba esta vez. Sí, e ahora sí, é sí. la ruleta del delantero, porque a sensación é de que vai probando a ver quen é o que a mínima opción de estar un pouco máis en forma, pero é que ao final, ojo, eh. É verdade que o non traer un 9, do que te estás privando é desa posibilidade, porque sei, por facer do abogado de Diaño, do Diaño aquí de Fernando Soriano, é que chega un 9 que che garanta gol. Bah, un 9 que che garanta gol está por ver, pero sí é certo que os equipos ás veces nos equipos aparecen esta enerxía, non un pouco, ata xa se viu o que foi, pero penso naquela entrada fastuosa de Xavi Merino naquel Deportivo de entreguerras un pouco, pero que de súpeto durante 3 semanas ti pensabas que ficháramos a Van Basten, e aqueles goles déranlle moito aire a aquel Deportivo nun momento complicado, polo menos durante unhas semanas. E aquí como obxectivo é moi grande, moi importante que ascender a primeira división, pois se cadra non había que desprezar a posibilidade de dicir, vai, pois fago unha aposta dentro do que podo apostar, do que me podo permitir dentro dun mercado que está canino. Eu creo que fartamos todos de ver estes días este dato que circula por aí polas redes sociais do que investiron as ligas europeas en fichaxes, cando ti ves o investimento que fixo a primeira división española, que estaba como a cola das grandes ligas europeas, dis, pois se lle quedan migallas aos equipos da primeira a que pode aspirar, a que podes aspirar no mercado de dianteiros na segunda división. Fora desas limitacións, pois dis, pois se cadra, pois hai un acerto ou un tipo que de súpeto che dá 2, 3 goles e che cambia un pouco a cara do equipo. Non, eu confiaba pouco, non sei, iso é Ti crees que a lotería xa tocou con Ferllo e con Altimira, non? Que facer dous fichajes de inverno que sean de rendimento inmediato e pa ser titulares eche mellor, eu creo que ostras, Sí. De plug and play, de isto que se di, non? Chegar a encher. Eu, polo que estou máis, dunha maneira un pouco absurda, estando xa na xornada que levamos, 3 da segunda volta, 2 ou 3. 24 foi onte, sí. Imos cara a terceira xornada da segunda volta do torneo. Eu estou aínda buscando as voltas ao Deportivo. Sí. Entón, eu non acabo de entender a tempada deste Deportivo, non sei aínda o que é, ou se cadra, négome a aceptar que o Deportivo é isto que vimos a toda agora, non? A maior parte do tempo. Entón, a min o de Riqui cólmame no sentido de un pouco aí la tienes, báilala. Quero decir, isto supostamente era o que isto é o que nos faltaba, non? ¿Cuál es tu excusa ahora, no? Xusto. E digo, e non, e o problema, de verdade, nalgún momento ya han de acertar. Quero dicir, se non é un é outro, don Juan Diego Molina 90 goles na categoría, malo será que non meta un máis de aquí a que remata a tempada. Quero dicir, caudal ofensivo xeramos, non lle acertamos o arco iris, pero a ver, ha de caer algún golo, pero eu, sobre todo, han de caer si de súpeto atopamos esa armonía absoluta que esta peza que chega de Albacete dis que lle vai proporcionar ao fútbol do Deportivo, porque aquí había un plan e logo son múltiples plans e agora dame que pensar que o plan é a segundo día, a segundo do partido, pero. Mátame un pouquiño a non sei, como a pouca personalidade que lle vexo ao Deportivo ás veces. Entón, eu teño esperanzas en que agora esta era a peza que o equipo quería no verán, esta é a peza que ten agora. Falouse despois do partido de Santander destas cousas tamén de carácter, traes a un tipo que non deixa de ser capitán nun equipo, que non deixa de ter de rascarse con Vinicius aí, e dis, pois a ver se no partido de Copa, pois a ver se isto solventa algunha aí das eivas que eu lle vexo ao Dépor e de súpeto pois comeza a ser un equipo máis confiado en si mesmo ou menos con menos altibaixos, non sei como decir, máis capaz de mandar cando ten que mandar, Con máis non sei. continuidade, sí, Exactamente, con máis continuidade. exactamente. Pois Manuel, moitísimas gracias por pasarte por aquí, un placer falar contigo como sempre. Mañán, bueno, mañán na web, miércoles, podemos te ler, non? Algo nos vas preparar no Deporte Campeón? Conto que sí, que sei eu, queda unha hora para medianoite, o mellor aparece Carricaburo aquí de sorpresa, e esto de peche do mercado era unha trola de Manu Sainz pra reventar internet, o internet na provincia da Coruña. Vas a esperar a escribir, vas a esperar a escribir aínda, non? Claro, entón mañá o mellor poño, se me inspiro, Soriano desnudo ou algo así. Permanezcan atentos ao seu xornal o mércoles. Pois o dito, Manuel, moitísimas gracias e unha aperta. Lémoste, ata logo. Saúdos, rapaces. Chao. Bueno, pois aí quedaba a opinión de Manuel, que vos recomendo que leades sempre tanto na web como no periódico de Deporte Campeón, porque é un fenómeno falando, é un fenómeno escribindo. Xurxo, vamos probar ahora. Vamos Non? facer primeiro Unha, dos. vamos responder unha pregunta, porque xa que temos chat, Ah, pregunta vale. Adrián si se sabe canto se paga por Ricky. Intuímolo, non queremos dar as cifras exactas porque están bailando bastante. Parece que é menos de medio millón de euros. Exacto, Menos de medio por millón debaixo de de medio euros, kilo. obviamente Sí. Pola conta que lle trae ao Deportivo tamén, que viña gratis en xullo, e firma ata o 2029. E sí, podemos intentalo, no? Coa nosa presentadora, que estamos aquí Toma un pouco dous. corcos. A ver si Toma vai, se non vai, pois xa deixamos marchar que, Exacto. oye, xa currou bastante tamén hoxe, pero a ver si vai. Exacto. Están escoitando ben, pero igual ahora entra Hola, aí. Lucía, ¿qué tal? Hola, de momento os escucho. Si os dejo de escuchar, por lo menos me despido y no quedo de maleducada, porque me he ido Si ahí dejas de como escuchar, haz una señal y despídete. Si dejo de escuchar, hago. Y me Claro, marcho, ¿vale? Y ya Puedes continuáis hablar, vosotros con vuestro maravilloso Oes, programa. vas dejar de escuchar, non dejar de falar. Pódeste despedir falando igual. Ah, claro, es Podemos verdad. facer, No podemos ves. facer. Aún por encima he vuelto para atrás en el directo y yo, a ver qué ha fallado, a ver si ha sido. Y me he visto ahí como el modo espejo, y yo, bueno, ha sido un horror lo que acabo de presenciar en mis ojos. Así que vamos a intentar. No sé qué habéis hablado hasta ahora. Que tiñas razón ti, basicamente, cando Xurxo e eu pola mañán estábamos ilusionados coa chegada dun delantero e ti, vosotros creéis? Pois foi máis Sí, pero me ilusionasteis a mí también. Es que eso no se puede hacer, chicos. O sea, yo lo tenía asumido ya. Eres facilmente ilusionable. Hombre, os veo tan es que yo confío plenamente en vosotros. Si vosotros me lo decís, yo me lo creo. Yo lo tenía asumido y de repente me ilusionáis y nada. Bueno, yo te dije que Ricky va a estar en Riazor el sábado, o el De hecho, domingo. subí un vídeo a mis redes y te hice un homenaje, que lo dije yo también. Era para que lo vieras tú. Luego vete a ver, los que no me ven, no me ven, claramente. No, No me no me da ven. tiempo, Lucía. Acabo de salir de trabajar y estoy otra vez trabajando, por favor. Ya, es que el día de hoy merecemos un día libre, claramente. Ahí lo dejo, por si Sí, alguien igual nos está escucha. escuchando algún, bueno, Sí, algún algún que ten responsabilidad nos días libres, ¿no? Mayor que Jorge Lema, que ya es, que también guiño, guiño, pero hay un Alguno seguro. Hay un poco, yo lo estoy viendo en segundo plano, Sí, un pouco non está listo para entrar. No. Entonces vamos probar a ver se non implosiona o universo, porque ademais de Lucía temos por aí tamén a alguén que non, Funciona. igual non iba a entrar, pero cando Manuel falou de que estaba por aí Bill en Songo, pois dixo, eu entro. Recibiu a chamada. Que Yo tal, me Bea? uno. Moi boas. Me uno a la Hola, fiesta. chicos. Bien, te oímos. É que eu sí que oín, eu oín falar de Bill, claro, E apareceche. xa Como fixéronme se fora así os ollos. a señal de Batman. Efectivamente. Pero Estaba bueno, pensando é dicir eu. que coincido, coincido no que falaste, Estaba que vos estuve pensando aquí eu escoitando. que Yo no ahora escuché que nada. o dixo, tal e Bea, como tú te dixo habrás puesto Manuel. contenta en cuanto viste que no se va, ¿no? Porque Bea hoy cuando salió que podía irse Bill, la pobre. No pode Estaba ser peor empezando a este convertirse lunes. nun lunes triste, sí. Pero digo eu. Bueno, para mí fue un poco triste cuando vi que se iba Rubén, pero bueno, le deseamos lo mejor, así que vaya al Pontevedra, tenga minutos y gane experiencia, que es lo que necesita un jugador así, pero bueno, me da penita. ¿Dónde va a estar mejor que en casa? No, el otro día decían que tenemos un espacio a ti para hablar del Pontevedra y claramente, si quieres pasar a hacer los cedidos tú toda la semana, Xurxo, te lo dejamos, ¿eh? Y tú hacer la lupa entonces, ¿no? Ah, bueno. Yo hay partidos que no quiero ver dos veces. Decía eu, xa por pensar mal, por lo que sea. E pensar en Maquiavelo. Ala, yo ya no escucho a Jorge. O de Lucía, pero a ti sí. Déixasnos, abandónasnos. Sí, ahora mismo Lucía está preguntando si nos abandonas. Sí, claro. Pero ¿por qué te oigo a ti, no oigo a Jorge? Es que no entiendo nada. Bueno, antes la incoherencia me frustra. Antes empezou así e despois. Bueno, chicos, pues os abandono. Perdón, Jorge, te estoy interrumpiendo aunque no te estoy escuchando. Os abandono. Bea, si dejas de escuchar en algún momento, pues nos hablamos abandono y o barco pasamos tamén, y hacéis un podcast paralelo. Claro, hacemos un podcast paralelo o por lo menos pasamos juntas este cierre de mercado. Ojalá haya alguna sorpresa, aunque no tiene mucha pinta, pero ojalá la haya. Y nada, yo solo voy a decir que vamos a ascender a primera división con Mulattieri, Zakaria Chauri y con Stoichkov. Ahí lo dejo, ahí queda. Sí, Hala, chicos. Por todo lado. Nos vemos el lunes en el siguiente programa. Bea, ti de momento estás, non? Sí. Vale, decía eu que tema de un pouco maquiavélico xa, quizá o de deslizar que Bil ten ofertas non pode ser pa darlle máis caché de pa que vamos fichar a un delantero se temos a un delantero aquí que o queren en segunda. Non sei, sí, pode ser. Eu falaba hoxe cando saleu o tema de que a Cultu estaba interesada en el que, home, a min vai sonar raro que diga eu esto, pero a min o salto parecíame demasiado. Non sei o que pasou pola cabeza do Deportivo, pero primeiro, o salto paréceme, pois eso, considerable, e despois, claro, que se foran desfacer del sin ter nada firmao, veremos, sí. Pero sin ter nada firmao, chocábame bastante, ademais, non solo porque perdes ao, digamos, cuarto delanteiro, sino porque deixas ao Fabril sin unha peza importante e o Fabril pois está peleando por ascender a Primeira Federación. Creo que serían os pasos máis naturales a seguir. Cóstame visualizar a Bil tendo minutos serios, aínda que sexa na Cultu, sinceramente. Claro. E digo eu que son a maior defensora del, pero evidentemente o salto é moi grande, moi, É moi que o grande. punto está en que a Cultural necesita certezas absolutas, porque está Efectivamente. que es de entrar en descenso, bueno, en descenso ahora mismo, tiña que fichar 3, 4 xogadores de nivel para afrontar un treito final de tempada sendo un recién ascendido de moita esixencia, deixou salir a varios xogadores, Exacto. xa tiña goteras esa plantilla no verán, non podes andar tirando a moneda ao aire dentro do que cabe. Eu tamén saiu o rumor de Grajera, o de Grajera sí que o entendía máis, sí que o compraba máis, porque aínda que está moi mal no Deportivo, pillou como esa mala dinámica. Sí, o de Grajera era máis difícil de compralo pola súa parte. Claro. Pero pola parte da Cultural, pois home, intenta recuperar a unha versión relativamente cercana que pode dar Grajera, un salto de nivel importante, porque tamén o sería para o Deportivo. O problema é que entrou en Barrena e creo que tamén por un tema físico que ahora xa lle afectou a nivel de confianza. Sí. Creo que se foi moi rápido con Grajera e ahora mismo un xogador difícil de recuperar. Pero volvendo de Bil, eu non compraba que a Cultural fose apostar por Bil como a súa peza para buscar a salvación, porque que non ten dianteiro centro natural. Claro. Non é Manu Justo iso, xa o vimos outro día, non é Diego Collado iso, non é Rubén Sobrino iso. Entonces, complicado, non sei como andará a nivel económico, pero non é unha aposta común, polo menos, non? Un xogador que está destacando en segunda federación, pero que además traes cedido, nin sequera é como, bueno, pois fago unha aposta, adquiro en propiedade un xogador interesante que si baixo xa me vale para o ano que vén. No, non é así. E creo que para Bil, pois, ao mellor sería interesante, pero non sei cantos minutos podría optar. Se Bil quere xogar, eu creo que está no lugar indicado, e se non estaba o Pontevedra, que tamén estaba buscando nove, pois podría ser outra opción, e aí sí que va a ser un salto moi grande, pero xa fora bromas, creo que está no momento preciso, e que en todo caso de buscar unha cesión debería ser a primeira federación, sí. Non me pega ahora. Non me pega ahora. Creo que é un momento de que intenta ascender co Fabril porque está nunha posición óptima e de 3 minutos no primeiro equipo, porque se non hai dianteiro, ou non chegou un novo dianteiro, non é descartable que o siga tendo. Claro. No, é que eu creo que Pois precisamente ten que aproveitar ese tirón que está tendo ahora o Fabril, joe, seguir un pouco o curso natural, sabes? Non tolear ahora, guau, levo 12 goles, que olle, que sin restarlle ningún tipo de mérito, sabes? Estás entrenando co primeiro equipo, estás sendo convocado, estás tendo pois algún minutiño pa empezar a demostrar, e co Fabril eres o líder indiscutible, entonces aproveita ese tirón pa facerte hueco e non a veces apurar <laughs> non é a clave pa chegar. Pois ahora seguiremos falando dos delanteros. En breve vamos a ter aquí ao mandamás, aquí o mandamás, pero antes, hoxe pola mañán, cando se acelerou todo o de Ricky, xa sabíamos máis ou menos que íbamos facer este videopodcast, este directo de cierre de mercado, falamos con un entrenador que conoce un pouquiño a Ricky e que triunfou un pouco con Ricky no campo. Non o podemos ter en directo, pero desde aquí mandámoslle un saludo grande, que sempre amable atendéndonos, e Rubén de la Barrera pois dixo, non podo entrar a estas horas, normal, eu tampouco entraría, pero sí que nos gravou un vídeo falando de Ricky, aquí o poñemos, e ahora comentamos tamén co Mandamás. Hola, muy buenas. Bueno, pues si finalmente se confirma la llegada de Ricky al Depor, sin duda una gran noticia, ¿no? Yo he tenido el inmenso placer de poder entrenarlo y compartir en Albacete. Una persona que por encima de todo lo que yo resalto es su calidad humana. Chico que te da un día a día fantástico, excelente, enorme compañero, muchísimo respeto hacia el staff y hacia todo el personal del club. Y futbolísticamente, sin duda hablamos de que es un jugador que te va a poder ofrecer una primera referencia clara para salir desde atrás, ofrecerte continuidad, poca pérdida de balón tanto en campo propio como en campo contrario, y a su vez una direccionalidad en sus pases que permiten progresar, ¿no? Y acercar la jugada a donde realmente hay que llevarla, ¿no? A zonas de peligro y de verdad. A su vez sí creo que nosotros en este caso en Albacete teníamos una serie de necesidades por tres lesiones que se produjeron, y él tuvo que asumir un rol seguramente un pelín más alejado, ¿no?, hacia lo que él, estoy convencido, puede darte, y es tener más presencia en últimos metros, ¿no?, dado que tiene capacidad para llegar, tiene buena finalización, buen disparo, y defensivamente es un chico comprometido, ¿no?, atentísimo a su rol y permanentemente en disposición de ayudar. Así que si finalmente se produce esa llegada, darle la enhorabuena, ¿no?, al Depor por su incorporación, al jugador por llegar a un grandísimo sitio, y ojalá que pueda ayudar al equipo a lograr ese objetivo tan bonito que hay. Pois aí estaba a opinión de Rubén de la Barrera, que ascendió con Ricky en Riazor. Nese Riazorazo que se acorda Bea seguro, se acorda Xurxo, me acordo eu, e se acorda tamén. Estás por aí? Estás listo, Juanchi? Está listo, <laughs> creo. Juanchi Cudeiro, que tal, Juanchi? Moi boas. ¿Qué tal? Buenas, ¿cómo estáis? Ostras, que micro niquelao. Outro día, antes, cando entramos a facer a prueba, dixen eu, pero eso, mellores que os micros co que facemos o podcast nós polas mañáns, eh? Se lo voy a vender a Lucía. <laughs> A ver, desde a túa perspectiva, estábamos falando aquí de que igual o Depor se quedaba algo corto. Que sensación che dá así a bote pronto o cierre de mercado co tema de Ricky, que é como sí, pero non sei se a ti tamén che sigue faltando un delantero. Bueno, no, un a ver, delantero. no sé si un delantero, pero llevamos media liga hablando del central, ¿no? Y parece que nos hemos olvidado con Sí, las pero eso últimas xa buenas quedou. actuaciones de Noubi, pero creo que, y Xurxo me entenderá, creo que Noubi sigue siendo tan inconsistente como hace un mes, ¿no? Sí, igual. <laughs> Entonces, Lo acabo de decir antes, ¿eh? Sin centrales y sin delanteros de certezas. Claro. Claro, es que llevamos toda la temporada diciendo que seguramente tenemos un problema en la configuración de la liga, de la línea defensiva, y ha pasado el mercado de invierno y no la hemos tocado. Hemos tocado el centro del campo. Donde realmente pues había un cierto overbooking, ¿no? Porque Patiño no tiene todos los minutos que seguramente él desearía. Por cierto, jugó bien el otro día en León, ¿eh? Hizo unos buenos minutos. Sí. Estamos un poco buscándole el sitio ahí a Soriano, porque realmente necesitamos a alguien que baje un poquito más a la base a aclarar la salida de balón. Y yo no sé si Ricky a lo mejor va a tener esa capacidad que tiene Mario. Desde luego yo creo que no. Entonces, Nadie en segunda división, claro, hai poucos que Es que entonces a lo mejor quizás una apuesta era seguir con Mario jugando en ese rol que jugó en León y seguir tirando por ahí. A lo mejor queremos ser incluso un poco más amarretes de lo que somos y blindar más el centro del campo, no lo sé. A mí me da la sensación de que tampoco me parecía un fichaje tan urgente, una incorporación tan urgente la de Ricky en este mercado, ¿no? Que, oye, está bien, bienvenido sea, pero me da la sensación de que hacían falta, o que si opuestos a detectar otras carencias, el equipo tenía otras, sobre todo fichando un jugador de las características de Ricky, insisto, ¿eh? Porque aunque venga de Albacete y lleve el 8, no es Iniesta. O sea, conviene aclararlo. Convén, convén, exacto, convén terlo claro eso, sí. Entonces, bueno, pues seguramente... En todo caso, falabas de overbooking no centro do campo, pero ahora mismo é un overbooking máis de cantidad que de calidad, non me entendades de falta de calidad, senón de, bueno, de que, é que se che foi caendo, fóronse caendo todos, eh? Rubén marchou, claro. Patiño, pois Hidalgo dinos que está para o que está, dinos, refiérome non en palabra, cos seus actos, que está para o que está, Grajera, donde está? En 2026 sí, pero, non apare... Por ejemplo, está emergiendo Noé y el mensaje que se lanza es de que todavía no está preparado, ¿no? Porque estás fichando a un jugador, por cierto, hasta 2029, que juega en su posición. Sí, sí. O sea, sí, sí. Pero de todos modos, hablabais antes del tema de los delanteros, yo os estaba escuchando aquí, porque estoy con la página 10, la 2 y estas cosas, ¿no? Ya sabéis de qué va. Pero os estaba escuchando antes hablar del delantero y, joder, yo también estoy un poco de acuerdo con Manuel, o sea, es que al final, ¿de qué delantero estamos hablando? Un. Claro, pero es que no vale uno, tiene que ser el delantero. ¿Entiendes? O sea, al fin, tienes que traer un delantero que en la segunda vuelta pues te meta 9 o 10 goles. Y la verdad es que ese delantero no tenemos la certeza de quién es y si se podía acceder a él. Entonces, bueno, supongo que sí, porque somos ricos, pero el caso es que no ha venido, con lo cual entiendo que no han encontrado ninguno que mejore lo que tenemos, ¿no? Pienso yo. Sí, supoño que sería eso, pero é que falábamolo ahora, non? Con Manuel, con Xurxo, con Bea, ahora tema de é que no, os delanteros que tes a sensación, eu digo como cos mediocentros, a sensación que teño é que Hidalgo non se fía de ningún deles. Sí, bueno, porque los ha ido cambiando, ¿no? Y meneando toda la temporada. Entonces, claro. Esa sensación bueno, esa certeza, ¿no? De que estamos buscando un 9 y que no aparece, es lo que te deja dudas respecto a lo que se ha hecho en el mercado de invierno para reforzar esa posición, sin duda, sin duda. Entonces, estamos hablando de un central, estamos hablando de un delantero, y resulta que en el mercado de invierno hemos fichado un portero, un lateral y un mediocentro. Me parece una genialidad, ¿no? Porque en realidad al final necesitábamos de todo. Pues igual sí. Sí. Igual sí. Podía haber Sí, venido un porque entrenador también, pero bueno. No, yo creo, yo soy de los que cree que no hay que cambiar al entrenador, ¿eh? Eso vaya por delante. Pero bueno. Xurxo. A ver. É que ademais eu non sei se Ricky é a peza que necesitamos. Porque estamos falando de corpos, que igual por corpos sí que che facía falta, máis aló de que estaba Noé, de que estaba Rubén, de que xa tiñas, bueno, 5 centrocampistas, 6, como lle queiramos chamar. Pero sí que é verdad que Grajera caeuse, Patiño non deu as certezas constantes que parecía que algúns pensaban que podía dar pola pretemporada e demais, e polas condicións que ten. Entonces sí que é evidente que a nivel de número, Non che vai sobrar un centrocampista. Ahora ben, era o centrocampista. Eu creo que Riqui é un xogador super válido, super completo, que che fai unha plantilla moi boa a nivel de que che permite ter moitas cousas no centro do campo, pero para que nos entendamos, paréceme un 7 en moitas cousas, un 8, pero non me parece un 10 en ningunha. E xa o decía o propio Rubén ahora no vídeo que sacamos, no? Sí, é un xogador que non falla pases en campo propio, que permite progresar cara a campo contrario, que defensivamente vai ben, pero non é un organizador, non é un chegador, é un pouco un mix de todo. Que a min gústame ese tipo de xogadores moito, moito. Non é unha crítica á fichaxe de Riqui, senón que igual ahora mismo, vendo as necesidades do equipo, igual para liberar un pouquiño a Mario necesitabas outra cousa, porque eu xa o dixen nalgún podcast e, home, pois é verdad que mañán vereino máis para preparar temas para o periódico e demais, pero a min paréceme un Villares Falámoslo mellor. moito. Claro, o sea, definímolo moito a Riqui, levámoslo definindo prácticamente así desde o verán, cando se falaba no periódico Bea, que é eso, non? Como é Villares unha versión mellor de Villares, Sí, como pero cando falamos, realmente falámoslo tamén moito cando foi o de Grajera, que era como unha versión mellor de José, non? Era como a donde un pouco como José Ángel, pero que podía chegar a máis sitios Grajera, e o de Riqui o mismo que Villares, pero decía Xurxo eso, non es un sete en todo, non sei como encaixas as pezas aquí, que vamos ver a un Depor sin medio centro, quizá, o sea, sin medio centro posicional como tal, sin José Ángel ou Grajera, non sei como ves ti aí encaixando a Riqui. No, eu recuperando o que dixo xusto de Villares, tamén falábamos hoxe, cantos anos levamos intentando atopar a mellor, o sea, unha versión noutro xogador mellor que Villares? Claro. Pero ao final Moitos sempre anos. volvemos á casilla de salida. Non digo que con Riqui vai a pasar eso, pero claro, sempre volvemos a Diego Villares. Sí. A vieja confiable. Sí, pero bueno, Sí, non a ver. sei, eu vexo, non sei se é por estas cousas, non, cando se desean moito ou cando se persiguen moito durante moito tempo, vexo a xente que, como decía Juanchi, non, que parece que o Depor fichou a Iniesta, e insisto, a min Riqui parece moi bo futbolista, pero cando introduces a alguén no equipo, tes que contar tamén o que sacas. Entonces, ahora mismo, a que sacas para meter a Riqui? Esta non é a típica pregunta de a quen quitas, non? A típica é a pregunta de cando sacas a alguén vas perder algo, o sea, Xurxo, ti que, por exemplo, vendo o once do outro día, sacas a José Ángel pa meter a un Riqui Soriano. No, é que non é ese xogador. Eu sacaría a Villares porque é a peza... Pero Villares non foi titular o outro día non foi titular. Sacabas a Stoichkov pa poñer a Riqui con José Ángel e poñer a Mario, mellor, non? Unha cousa Probablemente sí, porque a min Riqui me parece un futbolista para entendernos de segundo escalón, non un pivote posicional e obviamente non un media punta, non xoga ben de costas. Entonces sí que me parece ese xogador que eu definín así a Yenró e maldita la hora, que mal foi, pero bueno, son cousas que pasan. Eu vino, gustoume, é o que vin, pero ese xogador híbrido, non? Un pouco que fai de todo, logo o rapaz non encaixou. Creo que tamén é moi difícil encaixar aí no mercado de inverno, con necesidades moi inmediatas, vindo de fora. Pois igual por eso o Deportivo non apostou pola caixa sorpresa a nivel de dianteiro este ano, no? Dixo, para ir a peor ou generar mala competencia, mal rollo, me quedo como estoy, porque non hai nada que me convenza. Bueno, retornando a Riqui, sí, eu sacaría seguramente a Stoichkov, permitiría ao mellor que Mario xogase un pouquiño máis en segunda liña do ataque, e a ver se así, con Riqui, probablemente, pois é verdad que deixaría de ter tantas responsabilidades creativas desde tan abaixo. Eu creo que Riqui sí que é un futbolista que pode achegar a Mario un poquiño máis arriba, sin ser un organizador, sin ser, para que nos entendamos, que tamén saliu o nome, a min pareceríame pois igual o ideal, obviamente, por eso dicía que non era a peza exacta que a mí me gustaría, Jürgen Elitim. Non é Jürgen Elitim Riqui Rodríguez, ni moitísimo menos, pero sí un futbolista que ao mellor pode permitir. Que Mario non teña que facer tantas cousas, que Mario poda aparecer máis arriba e poda relacionarse con Luismi, con Yeremay, con Mella, con quen estea nesa segunda liña de ataque máis arriba. Non é un organizador, pero pode axudar a evitar que Mario teña que ser tan organizador todo o rato. Xa. A evitar que Mario teña que estar en todo. Ser organizador e media punta ao mismo tempo. Como dicía Lucía, é un no principio do programa, é un amigo para Mario. Un amigo para Mario. Amigo Juanchi, para Mario, sí. Falábamos pola mañán, falabas ti ahora da falta de centrales, non? E falábamos pola mañán no podcast da Cultural, que insisto, podedelo escoitar, xa está aí en YouTube falando exclusivamente do partido, non tocamos nada do mercado, pero falábamos pola mañán da irrupción de Ximo, non? E xusto co que falabas ti ahora das dudas dos centrales, que eu comparto, non sei se ves a un Depor xogando prácticamente sin centrales e con todo laterales, porque ahora mismo, esto falábamos pola mañán, non te podes, eu creo que o Depor non se pode permitir o lujo de prescindir de Altimira. E Ximo Navarro, a pouco que volva parecido ao que demostrou en León, é titular indiscutible. Entonces, igual vamos cara a un Depor prácticamente sin centrales ou con un solo central. Como Guardiola cos centrales, pero ao revés cos laterales, non? Pero ao revés, pero Hidalgo cos laterales como Guardiola cos centrales. Lo dices porque Ximo juegue de central por la derecha. Efectivamente, como xa as últimos partidos, se recordas, contra o Huesca e o Mirandés, nese Depor que atropellou, era Ximo de central dereito exterior, Mella carrilero, que sería ahora un pouco o de Altimira, non? Sí. Claro, despois quedarían outras dúas plazas, Loureiro, eu imagínome un Altimira Ximo, Loureiro Noubi, Quagliata. Bueno. Coloca ti como queiras os do medio pero Vosotros sois muy jóvenes, como diría aquel, ¿no? Pero el Depor tiene jugado en Champions con cuatro laterales. Cuando jugaban Pero no de Scaloni, defensas. Scaloni, no, defensa de cuatro, Scaloni, Capdevila laterales y Héctor y Romero centrales. Ah, sí. Centrales, no por delante. Por delante. La de poner a Scaloni de extremo. No. Jugaban los cuatro en línea. Scaloni, Héctor Romero, Capdevila. Luego jugaría Víctor o Makaay o quien fuera por delante y tal. Lo de los dobles laterales, eso es patentado por Fernando Vázquez, ¿vale? Que era el que ponía Laure Seoane, Laure Seoane. Exactamente, el doble lateral, que puede ser otra opción. A ver, yo... Joder, esto es como todo. Los entrenadores al final lo que quieren es blindarse y tener tropecientos tíos de los que tirar. Mientras tengan el vestuario más o menos bien gobernado y no se quejen mucho, pues tener muchas opciones, ¿no? Lo cual en un contexto como el actual, en el que hay 5 cambios en el fútbol, pues no está mal. Es decir, a lo mejor, por ejemplo, nos tenemos que acostumbrar a ver a Mella jugando la última media hora o los últimos 35 minutos, como pasó el otro día, porque el entrenador seguro que considera que contra un equipo que ya ha corrido mucho, sobre todo ahora con estas presiones altas que se hacen, que los equipos realmente se desgastan mucho en las primeras partes, sacas a un tipo como Mella y que vaya a correr. Esto poniéndome en la cabeza de los entrenadores, ¿no? Al final, es que no entran todos en el 11. O sea, si juega Ximo de central, ¿qué haces con Noubi? ¿O qué haces con Loureiro? Si lo pones de lateral, en efecto, Altimira queda descabalgado. ¿Qué hacemos con Mella y con Luismi? Bueno, al final son muchas opciones. Ahora viene Ricky, justamente, mañana sacamos un tema, bueno, ya está en el periódico en papel, ya está disponible en la web, en el que explicamos que es el primer partido de liga desde que Villares subió hace 5 años, que se queda sin jugar por decisión técnica. O sea, que no juega ningún minuto por decisión técnica, ¿no? Villares, que era un indiscutible, y yo soy de los que piensa como Jorge. Quiero que venga el que sea mejor que Villares y me lo demuestre, ¿vale? ¿Cómo era la frase? Hasta que toca, todo o mundo é mellor que Villares, hasta que toca ser mellor que Villares. Que antes esa frase xa se puido dicir con Alex Bergantiños tamén. Sí, No seu claro, día. porque pasaban una colección de mediocentros y al final acababa jugando Alex, ¿no? Pues en este caso igual, y sobre todo en un equipo que quiere ir a presionar y que necesita centrocampistas que ocupen mucho campo, yo creo que Villares es un jugador muy interesante. Oye, a lo mejor acabamos jugando Villares Ricky con Mario por delante, ¿no? Porque Villares Sí, también se puede... Eso eu penseino tamén, porque probablemente perdas ao mellor certo equilibrio ou polo menos unha estrutura tan un caparazón tan sólido como que che pode dar un medio centro, pero que ao final se tes, Bueno. se tes As pernas de Riqui e o motor, as pernas e o motor de Riqui e Villares, ao mellor non necesitas ese medio centro que che dé o equilibrio, senón que eles mismos poden ir corrigindo sobre a marcha con dous mediocentros así. Viendo lo que está ofreciendo Os pases de José. Os primeiros pases de José e Riqui igual non che solventa eso tan ben, no? Porque obviamente Villares en salida de balón non é tan bo, de feito o propio Hidalgo moitas veces que a xente o critica, que Villares, no, Villares poquísimos pases, non participa nada, non tiene nada de balón, claro, é que o propio Hidalgo moitas veces o que fai é colocar a Villares casi de segundo punta, como fixo contra o Racing de Santander, para que che aprete arriba e para que sexa outra cousa. Entonces, si colocas a Villares na base, o Villares que funcionou na base foi con Mario Soriano moi cerca, porque non ten responsabilidade en salida de balón. Eu non sei, pode ser que funcione, pode ser que non, pero quero velo, até que os ollos, hasta que non lo vea estes ojitos non me vou fiar, que un Villares Riqui permita a Mario Soriano aparecer máis lonxe, máis arriba. É a única dúbida que me cae, que me colle, porque un pouco a nivel defensivo, eu sí que vexo que un Villares Riqui, home, Claro. É verdad que non son, sobre todo Villares non é un superduelista, pero con esas pernas e tal, sí que permite ter moito equilibrio, ter moito recorrido. Ademais, en defensa empeza a entrar Chimo con Altimira, con Loureiro, con Noubi. Es unha defensa moi agresiva presionando cara adiante, entonces aí non me preocuparía tanto. Fas unha defensa liviana pa defender cara adiante. Exacto. Non me preocuparía tanto o equipo a nivel defensivo, senón que non solventas a papeleta de ter que usar a Mario en todas as partes do campo. Claro. Bea, como ves ti a reestruturación esta que intuimos que ten que pasar? Porque ao final, eso, o Depor, falábamos ahora que nos falta o delantero quizá, pero chegou Altimira pa ser titular, chegou Ferllo tamén, no? Que xa é indiscutible. Altimira chegou pa ser titular e hoxe chega Riqui e Ximo Navarro, como algún dos tolos da redacción titulou esta mañán, es el fichaje tamén. <laughs> Entonces claro, ao final tes sales do mercado de enero con tres, ao final con tres xogadores novos, porque Sí. xogadores de campo, refiérome, ademais de Ferllo, que serían catro, pero Altimira, Chimo e Riqui, que obviamente os tres o normal é que sean titulares. Non sei como ou cara onde ves indo o equipo. A ver, bueno, primeiro xa che digo, bendito problema, me refiero. Bendito problema que Chimo, polas sensacións que deu outro día, cos pouquiños minutos que estuvo sobre o campo, bendito problema que volva a ese nivel, encima, bueno, despois dunha lesión que sempre, ou eso creíamos, que sempre necesita un proceso, sobre todo a nivel de confianza e tal, parece que a el eso pouco lle importou. Non, o sea, non me parece un problema. Si temos que xogar con Alti e con Chimo xuntos, bueno. No, claro. A mí tampouco. Bienvenido sea. Sí que estaba repasando o que falamos outro día co tema de Villares, que claro, é un pouco o que falábamos despois do día de Almería, que non estuvo Villares, e xogou Stoichkov, e decíamos que vai pasar o día do Racing? Vai renunciar ao que funcionou en Almería por meter a Villares, que é un tío que che dá, que ten moitísimo recorrido, que che dá moitas pernas, e máis pa un partido como o Racing, ou vai manter bueno, pois o que funcionou no seu día. Xa vimos que o día do Racing pareceulle pois máis correcto ter pernas, pero o siguiente volveu ao que funcionou en Almería. Entonces, bueno, Ben. Literalmente bendito problema. Si Riqui vai vir para mellorar a Villares, <laughs> bienvenido sea. Teño as miñas dudas. Non sei, aí vai haber que vai ter Hidalgo que tomar Sí, que darlle decisións, a cabeza. pero Pero non é malo, porque decía Juanchi Non. antes, é o fútbol dos cinco cambios, e creo que non somos conscientes do superimportante que é ter, e creo que Hidalgo, ademais, nos últimos partidos está apostando moito por eso, pezas no banquillo que cambien a dinámica do claro. partido. Efectivamente, sí. Ese Sí, é que Mella. ahora un pouco a sensación é que cando tocas o medio campo quedas coxo. Exacto. Jolín, a temporada, Que estaba sendo bueno, vai avanzada, pero é larga. Con Mella prácticamente como único recurso desde o banquillo. Efectivamente. Único recurso que realmente cambia o que está pasando no... O sea, que Que ten realmente impacto cambia. directo no... Eu ao que me refiro é que máis alá de eso, eu estou, non sei se vos o compartides, pero eu estou moito co que dixo Manuel ahora hai uns minutiños antes de salir. O sea, Que isto aínda llo preguntei tamén a José Ángel na entrevista que tuvemos con el outro día, el decía que pa el eso era bo. Eu dicíalle que, ostras, van 24 jornadas, eu non sei aínda con que Depor me vou encontrar o domingo contra o Albacete. José decíanos, non? Decía el, pero es que para mí eso es bueno, porque nos podemos adaptar a cualquier plan que te proponga el rival. Eu, home, a ver, depende, non sei, eu o Depor en segunda división con Si estás cómodo en todos os plans, sí, pero non é o caso. Claro, o sea, é que a min o problema é que, insisto, é que eu non sei que Depor vou ver o domingo contra o Albacete. Igual ves o Depor con Ricky. Sí, claro, pero non sei, eu ojalá, na miña cabeza o Depor ideal, esa idea ideal de Depor este ano é o Depor dos últimos minutos contra Cultural, esa estructura con Luismi máis por dentro, máis cerca de Mario, Mario tendo xente a quen pasarlle a pelota, que a xente non lle escape a Mario, <laughs> sabes? Porque a veces Mario parece como estas festas nas que a xente escapa dun chaval. O Depor ten que tender ao control, eu creo que xa queda bastante claro. Ten futbolistas para o balón moitas veces acelera o propio equipo porque, bueno, Yeremay é de correr, Mella é de correr, o propio Mario é de acelerar moito a xogada. Moitas veces creo que está gañando pausa xogando aí no centro do campo, pero é de acelerar moito a xogada, pero o Depor ten que ser un equipo de ter moito control de balón. Non digo superposicional e superasociativo, porque igual non ten tanto perfiles deso, pero sí de ter control, de ter pausa, de ir construindo, de non ser longo, porque un equipo ademais que logo non ten pernas para abarcar grandes distancias. Entonces ten que ir de construir pouquiño a pouco. Que ao final parece que volvemos ao mismo, pero era un pouco o que quería facer Gilsanz, que eu creo que detectou moi ben as virtudes e os defectos dese Deportivo o ano pasado e pois xogaría ás veces máis brillante ou menos brillante, pero sí que creo que era un equipo ata que durou a competitividade e as gañas de competir, sobre todo, moi fiable e bastante recoñecible. Ás veces algo aburrido, sí, pero tampouco creo que fose un equipo duro de ver ou moitísimo Tampouco esta es la alegría de la huerta, eh? Claro. Claro. Sí, Hombre, sí, pero bueno, yo de hecho casi me divertía más el año pasado. O sea, a mí me gusta, yo creo que, o sea, al Depor, no, se puede hablar de esto esta noche, o solo hay que hablar de mercado, porque pero, no, pero estamos falando das consecuencias do mercado. Ya. Yo creo que al Depor le falta rock and roll. Es decir, el Depor es un equipo con piezas, digamos, sus piezas diferenciales les gusta jugar a campo abierto. Entonces, yo me imagino este equipo como un equipo de transiciones, con un medio campo fuerte. Yo quiero que el Depor fiche a Jürgen Klopp, ¿entiendes? Entonces, al final, es que yo quiero ver jugar así a mi equipo. Creo que está preparado para eso. Para Lo que pasa es que eu creo que sobrevaloras a capacidade das pezas diferenciales do Depor. Bueno, en segunda yo creo que son diferenciales en espacios. Son diferenciales facendo qué? Generando ou ejecutando? Corriendo. Sí, pero pa min o problema de eso é que xa o temos falado moitas veces, é que obviamente, pero corriendo, e isto tamén o decía moito Óscar Gilsanz, corriendo é mellor o Depor e todos os equipos do mundo. No fútbol de hoxe tan encorsetado, todos os equipos son mellores correndo. Eu quero ver, eu non sei se os futbolistas No, la cuestión es buscar el equilibrio aí. La cuestión claro, es pero eu non sei se os y no perder el equilibrio. Claro, pero eu non sei se os futbolistas algo, Pero vos de verdade vedes tomando as decisións axeitadas aos futbolistas diferenciales do Depor? No. No. Entonces ti vas, cando ti vas moi rápido con rock and roll, o rock and roll tamén vén de volta, eh? Exacto. E cando No, ti, no, e claro, cando ti pero por eso, claro, tienes que construir el equipo para que el rock and roll no te venga de vuelta. Y eso es lo difícil. Carallo, pero... Es que si fuera tan fácil, claro, joder, claro. <laughs> Por eso Hidalgo no es Klopp, claro. Pero bueno, ni Lucas Noubi, Virgil van Dijk. Exacto. Claro. Pero bueno, puede ir Claro, por pedir. Non sei, Se volvemos cos tacones. Eu xa che dixo, eu creo que o Depor, a idea desto de ir cara a unha defensa, pois eso, menos pesada, máis liviana, vai ben coa idea de querer defender un pouco máis lonxe e compensar o que non poden facer os teus atacantes defendendo, porque o Depor é un equipo que presiona mal. Entonces, que che axuden, que te empujen un pouco, pois os Chimbo, non? Os Loureiro, como xa vimos moitas veces. Pero eu teño a duda de como vai recompoñer e se Hidalgo se vai atrever de por fin, dunha vez por todas, darlle continuidade a esa sociedade entre Luismi e Mario, que eu creo que ten que producir moito máis do que produciu hasta ahora, ou polo menos con moita máis continuidade, porque o Depor, os momentos de fútbol que tuvo o Depor este ano, eu creo que os mellores momentos de fútbol foron cando Mario e Luismi se xuntaron un pouco por aí. Por cierto, una cosa, perdona, Xurxo, porque estoy leyendo aquí a un seguidor en el chat de YouTube que entra en que, por ejemplo, Rey Manaj llegaría libre y lo digo porque queda una ficha por usar. Que a lo mejor Ti crees que vamos ir ao mercado de xogadores en paro, quizá? Yo creo que vamos a ir a por un Cristian Herrera, ¿eh? Que vino el día siguiente del cierre de mercado. ¿Eh? Que saliu ben tamén, ademais, ¿no? Hombre, una leyenda. Entonces, bueno, por cierto, al final toda esa gente que se iba a ir no se fue. Pues se iba a ir Cristian Herrera, Mulattieri, no sé qué más. Creo que iban a vestir Nike también hubo como noticias. Dixéronse moitas en enero, dixéronse moitas cousas que iba a pasar en enero. Sí, verdad. Ya me parecía a mí. Es verdad, en enero iba a pasar de todo y el caso es que estamos en febrero y ha pasado el 20%. Casi 3 de febreiro xa, pero de momento nada. Repasamos se queredes algún dos movimientos. Estou aquí ca página da Liga, que ahora a Liga quere darse a eso do mercado tamén, non? E ten así como un directo. Pasa que vai regulín porque as cousas entran cando entran. Ricky Bueno, ahora mismo. Os voy a decir una cosa, hablando de directos. Tengo aquí a mi lado a Zeltia trabajando, currando de lo lindo en el directo que estamos haciendo de mercado, sí, cierre de mercado, que por cierto hay bastantes lectores siguiendo, ¿no? No es por meter De feito, mira, Zeltia, hombre, aquí está, estamos nós aquí. Esta é a web, esta é a web ahora mismo de Deporte Campeón. O sea, outra vez outro podcast aí tamén. Sí, es todo podcast, macho, es increíble. Todo, bueno, tenemos ahí la noticia, visteis la noticia que se produjo hace un momento, que también se la sí. Zeltia, la de hashtag que el no valía. Le ha ganado al Málaga, ¿no? Gracias a Carlos Fernández. 2-1 ao Málaga gracias a Carlos Fernández, o cual fai que o Depor siga terceiro. Claro, ou acabe a jornada terceiro, subo. Tendríamos ventaja de campo y se fastidiaría el concierto el último de la fila a final de temporada en el playoff. Eso que y esa es la realidad. Estaba todo preparado. Realidad. Estaba todo preparado. Pois despois aquí os movimientos, que non sei se se verá de todo, pero Ricky sigue sendo o último movimiento que eu sepa, sí. Despois o Zaragoza firmou hoxe a Cumic do Rubín Kazán e a El Yamiq, un central que xa estuvera, no Zaragoza, que despois estuvo no Valladolid, creo. Sirén Diao Mirandés, un uruguayo, Martín Fernández ao Albacete, Rodrigo Sí, Ely, el recambio de Ricky, porque estaba sí, el otro chico que se había lesionado, ¿no? Y Cedeño, sí. Y ahora... Cedeño, de sí, o do Las Palmas. Rodrigo Ely, que tamén volve ao Almería, Michelin do Racing de Santander ao Valladolid, Cía ao Mirandés tamén, do Milán, pois bueno, un movimiento da Real Sociedad, outro movimiento de Peru Rodríguez, que non sei se vichedes o sábado, que foi trending topic en Twitter, porque salío Peru Rodríguez no vestuario da Cultural antes do partido, cando se meten as cámaras da tele antes do partido contra o Depor, salía Peru Rodríguez vestido de calle, vestido de civil, no vestuario da Cultural claro, a xente está avispada, pillou a captura, estuvo rulando por Twitter toda a tarde. Estaba Peru É que che digo unha cousa, a esas cámaras cárgaas o demo. Recordemos que soupemos que Bachmann se lesionou porque Sí, as cámaras sí. esas cazaron A culpa era das cámaras e non De hecho, e non da política Ferllo de salió comunicación. en Gayumbos en una de esas, eh? No. Sí, é que levan un peligro. A min Pero aí non as cargou o demo no de Ferllo, seguramente. No, está claro. Foi, Dixo, bueno, sí. hai aquí unha cámara, Pero a mí por que esas no? cámaras, sabedes a que me recordan casi sempre? O momento no que están os reis no vestuario de España e sale Puyol ca toalla atado eu digo, en calquer momento pode pasar algo similar. Eso aquí lévase pouco, pero eso, por exemplo, no deporte americano é casi como, vamos, é unha das tradicións máis antiguas que hai. Importado de alí 100%. O que pasa é que aquí queda moi antinatural, no? De feito, sempre ves ao Deportivo, se ti ves solo esas cámaras, pensas que o Deportivo é un equipo triste e de mierda, en plan que se levan mal todos entre eles, porque sempre están Totalmente. Como Pouco super ambiente. ao seu rollo, nunca salen facendo piña, tal, e logo poñen a outro equipo e outro equipo é como ahora que está a cámara diante, vou demostrar a miña fortaleza como colectivo Sí, e tal. total, arenga aí a lo... Dá mal rollo, non sei, moi antinatural. Eu non termino de velo, eh. Quédannos 15 minutos, un pouco máis de 15 minutos para que se peche o mercado. Para las Sospeitamos campanadas. Que non vai haber sorpresas. Temos aquí un cuadro de como queda a plantilla dividida. O dorsal, por certo, o dorsal de Ferllo cambia. Vai pasar a levar o 25, quedou liberado de Bachmann. E pensamos que non iba a ser posible, pero sí, porque sí que nos xogadores non permiten cambiar o dorsal unha vez que xogas con un, non podes cambiar, pero nos porteiros sí, porque están designados o 1, o 13 e o 25, e Ferllo xa aparece na liga co 25, e Riqui vai levar o 14, que é o dorsal que quedaba libre da primeira plantilla. Vendo así, co cuadro general da plantilla, e visto que o Depor salió vivo deste mes de enero e tal, volvemos ao mismo. Credes que dá para o ascenso? Eu xa o dixen, ou moito cambia a cousa e o Deportivo empeza a ter unha identidade máis clara, por moito que José diga que é bo ser moi camaleónico e demais, ou non. Non, porque esta versión do Depor guadianesca de un día unha cosa, outro día outra, penso que non che dá porque non tes a contundencia suficiente nas áreas. O Noubi ahora, insisto, convértese nun central de jerarquía tremendo que sería moi difícil con 21 anos. Isak e Mulattieri empezan a ser eso que por momentos asomaron, ollo, que non digo que non poidan volver a serlo, digo que están nunha dinámica que é difícil de cambiar. A min Zaka parece un dianteiro limitado en moitas cousas e non dominante para a segunda división, e Mulattieri parece un dianteiro dominante para a segunda división fora da área, pero non rematador. Entonces vexo difícil que che dea para ascender. Eu, Bueno, Dale, Bea, dale. Non creo que tanto por plantilla, sino por identidade, sabes? Que evidentemente están a tempo de dar ca tecla, mira como o femenino, tarde, pero parece que deu a tecla. Aproveito pa reñirvos por saltarvos Sí, pola mañá o tema do femenino, pero bueno, pásovolo. Eso pa que aprendas que tes que vir, pa que aprendas que tes que vir. Seino. O sea, pasaron Eso, del non creo femenino. que sexa tanto por plantilla, sino por unha cuestión de, pois eso, de dar ca tecla que che faga pois ter continuidade, sobre todo, xa o dixen en outras ocasións, o veneno, o sea, é que somos un equipo que non me podo creer que mirando nombre por nombre nos falte veneno. E claro, si os dous de arriba encima se pelean a ver quen mete menos, pois está claro que temos un problema. Os tres, incluso catro si sumamos a Bil, pero claro, non lle podemos pedir ao chaval que faga o que non están facendo A culpa non é, a culpa nunca vai ser de Bil, claro, efectivamente. No, evidentemente. Entonces, jolín, eu quero confiar que sí que dá. Pero Xurxo quítame a confianza toda. No. Pero, a ver, es que yo creo que es que claro, sois Xurxo además. Xurxo es un poco exagerado. A ver, vamos a ver. Bueno, y hay aquí un lector que en el chat me dice que voy a aprender moito de fútbol cos colaboradores que tes, claro, pero no solo aprendo de fútbol, aprendo hasta de la vida. Pero debo decir que Xurxo siempre va a la tremenda. O sea, a ver, puede ser que el equipo, evidentemente, no puede ser, seguro, el equipo tiene borrones, tiene tachones, ¿vale? Es muy mejorable, pero es que no competimos contra un ideal, competimos contra otros equipos que seguramente están peor que nosotros. Entonces, al final, yo creo que no, nos va a dar para estar arriba. No sé si subiremos o no subiremos, pero que estaremos cerca seguro. Es decir, No, bueno, pero eu creo que eso despois de media liga, e falábamoslo hoxe tamén pola mañán no podcast, é evidente. O sea, o Depor, pero porque nós cando falamos no Depor e cando somos críticos, ou polo menos desde o meu punto de vista, somos críticos, ou eu polo menos, porque o objetivo é, eu creo que o objetivo do Depor ten que ser o máximo. Claro, O Depor é un equipo que por suposto se vai salvar sin ningún tipo de problemas e por suposto vai estar cerca de playoff. Solo faltaría, pero. Pero poderían pasar, obvio, Jorge, pero mira, por poner un ejemplo de cuando yo fui crítico en una temporada en Segunda División, y tú lo sabes bien, el año de Oltra. El año de Oltra, ni siquiera sumando 91 puntos, subimos fácil, o sea, las pasamos canutas, vale. Sí. Bien, es decir, la categoría siempre es complicada. Yo no recuerdo, o sea, no, me sobran dedos de la mano para recordar equipos que hayan subido fácil de segunda a primera. Bien, yo fui crítico el año de Oltra porque consideraba que el equipo era muy superior a los rivales, pero este año no es así. Entonces, no es así, ni tampoco debería ser así. Es decir, aquel año no había topes salariales, se podían hacer todo tipo de... Iba a decir la palabra golfadas, pero bueno, no la voy a decir. No, Vale, pero o sea, ahora no tienes que jugar un poquito con las mismas cartas que juega el resto. Que, por cierto, tienes mejores cartas porque te puedes permitir ir a la casa del Albacete y llevarte a su capitán, que no está nada mal. Pero aún así, no nos da para tener un equipo que sea dominante en la categoría. Nos da para pelear con los 5, 6, 7, 8 primeros. Y si hacemos las cosas medianamente bien y estamos tranquilitos cuando perdemos 2 o 3 partidos, que eso también es interesante, pues nos va a dar para estar, para pelear, para llegar hasta el final y pelearlo. Porque es que es lo que hay, o sea, no hay otra. El año que viene a lo mejor quieren romper la banca, hacen una ampliación de capital de 1.000 millones y bueno, pues a lo mejor fichamos a Mbappé y a Haaland y subimos. Pero esta, la realidad es la que es. O sea, es un equipo de segunda división apañado, pues como tantos otros. Sí, a min dame algo de reparo que vendo ao nivel da categoría este ano e vendo máis ou menos como fuches conxuntando todo, que te arriesgues a deixalo pasar por non intentar un delantero. Pero sobre todo porque la sensación es de que hay bastante diferencia entre los 8 o 9 mejores equipos y el resto. Es decir, antes la categoría era más igualada, ¿vale? Pero, sin embargo, para encontrar un sitio entre los dos primeros, las dificultades siguen siendo las de siempre. O para colocarte en el playoff incluso. O sea, tienes que ir manteniendo una regularidad para poder estar en el playoff. El equipo está demostrando que está manteniendo una regularidad. Bueno, o que está mantendo a regularidad, o que está mantendo a regularidad é a categoría. Que yo lo vea, que yo lo vea. Pero por abaixo. Claro, pero a regularidad por abaixo, porque diste el equipo está manteniendo unha regularidad, 8 puntos de 24. Le dá para no salir de playoff. No, dá, de feito é que hoxe botábamos un ollo, botábamos un ollo hoxe, Xurxo máis eu, o Depor de feito fai 8 de 24 e recortou un punto no último mes co liderato. O sea, non solo non perdió, senón que recortou un punto co liderato. Pero por eso mismo, que estando como está a categoría sí que me dá a sensación, o sea, dame pena por eso. Eu creo que o Depor en algún momento o tema das áreas vai vir a morderlle no cu. Ese é o punto, que eu creo que, como di Juanchi, cómprolle parte do discurso, non hai que ser tremendista, porque un Depor que, bueno, pode non convencernos, pode non ter unha identidade moi marcada, pode deixar algún día sensacións extrañas, pode ter sacado ese 15 de 15 do que acabo de mencionar con máis fortuna que outra cousa, pode levar ese 8 de 24, sí, pero aí está. Entonces creo que eso tenos que facer non ser tremendistas, basicamente porque tamén vemos como seguramente o Racing de Santander, que ve que ten un grandísimo equipo, que ademais está moi conxuntado, que ten unha identidade moi marcada, que vén de gañar en Riazor, di, ostras, sí, ganar en Riazor sí, pero voy a la siguiente, fuera de casa, pumba, palmo. Me viene el Zaragoza, palmo. No hago puntos constantemente, ya me pasó esto el año pasado, ojo. É dicir, en todos os lados cocen habas. Creo que por iso non hai que ser tremendista, pero nós, mirando desde a nosa visión unipersonal casi ao planeta deportivo e sen mirar ao resto, eu teño que ser honesto comigo mismo. E eu o que vexo é que podo ter os mismos puntos que ten este Deportivo, pero se eu vise un equipo que me transmitise máis cousas, estaría máis tranquilo. Eu véxolle un poquiño unha falta de identidade marcada, sobre todo preocúpame, o que dicías ti, que nos momentos quentes Esa falta de contundencia nas áreas non lla vexo a outros equipos. Non lla vexo a outros equipos. Creo que o Depor ten moitas cousas mellor que outros equipos. Ese Mario, Luismi, Yeremay, ese talento en tres cuartos, talento puro, non o ten ningún equipo da categoría e hai moitos de primeira que tampouco o teñen. Por cierto, hablando de contundencia, el Albacete acaba de anunciar el fichaje de Alex Rubio, delantero del Villarreal B, que lleva 8 goles este año en Primera Federación. Bueno. Lo digo porque no vaya a ser que aparezca por aquí el domingo. Y... Claro, un delantero. Delantero. Claro. Ollo que acertar cos dianteiros é tarea difícil, eh? No, pero por suposto que é difícil acertar cos dianteiros, acertar con casi calquera xogador, é máis aí, pero, Sí, pero bueno, cos dianteiros é que o Depor sobre todo é que a sensación este ano cando tuvo que enfrentarse contra os seus iguales foi aí donde tuvo os problemas casi sempre. Sí. Sí, unhas veces Na área, por falta de e o outro identidade, día, outras por eu non falta me de veneno. Eu que non me quito da cabeza que o partido do sábado en León volves a cometer os mismos erros, pero non te castigan porque a Cultural non ten o talento de Las Palmas ou o talento do Cádiz, pero creo que volviches a conceder as mismas facilidades que en moitos outros partidos. Entonces aí está o tema que hai que solventar. Pero, quedan 7 minutos pero... para a medianoite, por así dicirlo. Imos pechar ben pronto. Si queredes facer algunha pregunta aproveitando que estamos aquí en chat, que non é lo habitual, podedes facela. Preguntaban antes se Mulattieri canto costaría si se sube. Non sabemos o precio do traspaso, pero sí que está condicionado. É dicir, non en todos os escenarios ascendentes. Si non é automático. Claro, non é automático ascenso e hai que comprar a Mulattieri. Depende tamén do seu rendimento individual. Que bueno, a ver cales son eses objetivos individuales, claro Pero bueno, non sei que máis pode haber aquí. Aquí quítanlle as excusas, que hai defensa de sobra, din. Sobre todo que a recuperación de Escudero e Chimo. Bueno, veremos a ver que pasa. Insisten con Rey Manaj, pero bueno. Juanchi, que estás aí na redacción, temos di. Digo que Rey Manaj es un gran delantero, eh? Sí, bueno, eu creo que igual os seus 50 mellores partidos xa os xogou, non? Ou que? Bueno, hablando de alguien que jugó sus 50 mejores partidos, nos están proponiendo aquí en el chat a un tal Lucas Pérez. No creo que pase. Que aunque haya jugado sus 50 mejores, igual jugaba 50 bastante mejores que algunos que están aquí todavía. Ollo que na previa do partido Racing, que estuvo Lucía preguntando si puidera a xente facer un único fichaje, bueno, un único fichaje no, un único movimiento, hubo, non solo foi unha persona que dixo que traería de volta a Lucas Pérez. A lo mejor escuchó mal, Lucía. Ya estaba escuchando No. mal. Que escoitara mal Lucía pode ser, pero eu estaba, entón que escoitáramos mal Ah, as bueno. dúas. É complicado, sí. Pois bueno. Polo menos dúas personas o dixeron. Temos portada, no? Temos portada. Temos portada xa, Juancho, hai portada de mañán. ¿Dónde va? ¿Dónde? Ostras, que mal te vendes, eh? Que mal te vendes. Lo que no, pasa... que estuve na redacción hasta as tantas e tal, pero xa te la portada de feita desde as 7 da tarde. ¿Cómo Temos estuve en la portadón redacción? pa Estoy en la colección. redacción. ¿Queréis que os haga un house tour de estos? O, No, ¿eh? mirade, Yo os hago un- mirade a portada de mañán. Portadaza. Portadaza, eh? ¿Tú crees? Os voy a dar un dato relevante sobre la portada. Fixeche algunha trampa? No, no, No. Los que hicieron trampa fueron los del cromo, porque esta que es una foto del cromo, José Ángel es el que es decir, esa cruz en el dedo, yo no sé si es anular o no, nunca supe los nombres de los Anular, ¿no? dedos, pero ese dedo es de, esos dedos son de José Ángel. Y el cromo, si os fijáis, pone Oviedo y tiene la fecha de nacimiento enmendada. Ponía 1987 y le han hecho tal. Eso no lo hicimos nosotros, ¿eh? No lo hizo Pablo aquí en maquetación. Eso lo hicieron los cutres de la liga, quiero pensar, que hicieron el cromo mal. Entonces, Mal. conta, en canto ampliamos a foto, dixemos, ostra. Claro, Claro, dije, en canto joder. ampliaches un pouco. Bueno, pa xente que nos escoite, porque sí, hai xente que só nos escoita, un pode ir á web do Deporte a mirar, pode comprar o periódico Compralo mañán. martes, pero Se tamén encuentra algún kiosco, no sé si sigue habiendo kioscos. Se non cafeterías, consultar co café. O pois, puede suscribirse para recibirlo en PDF. Exacto, que es la mejor opción. Sí. Porque tienes lo mejor de los dos mundos, el periódico en papel, pero en digital. El sueño de cualquier persona. ¿Tú crees? Atreveríame a dicir que quixo quedar de moderno e tirou máis hacia boomer Sí. que Eso mismo lle iba a decir eu, Bea, É broma, eso é mismo broma. lle iba a decir eu. Xurxo volve a demostrar que como a ti en Spotify che dou 56 anos ou máis, a Xurxo igual lle daba 75. A mí non me El dixo 20, pero 20 anos. Xurxo escucha gregoriano en Spotify. ¿No? Bueno, que non me deixades, a xente que nos está escoitando, portada é el último cromo e é unha foto moi ampliada do cromo de Ricky suxeitado por José Ángel, cousa que non é unha fotomontaxe, que pasou de verdad no partido Albacete Deportivo, a Liga tuvo a bien regalarnos ese fotón que é Ricky co cromo de José Ángel e José Ángel co cromo de Ricky. Eu cando a vin dixen, bueno, pa cuando fiche Ricky ya está hecha a portada, efectivamente. Premonitoria portada de Ricky. 11:57, a 2 minutos de que se cerre o mercado, non houbo máis movimientos de momento en segunda división. Ah, bueno, sí, houbo La Quintana do Huesca desde Red Bull Bragantino. Falta lle fai ao Huesca fichar. Agbekpornu. ¿Qué es eso? Eso es una guarrada. ¿Estás seguro? Sí, efectivamente, vannos censurar. Do Slaven Belupo. Contra ese tipo jugó el Depor, ¿no? En la Intertoto. O Belupo, sí. Mira, Michael Agbekpornu, nuevo jugador del Huesca. El centrocampista se vincula a Agbekpornu, sí. A ver porno. A ver, exacto, a ver porno. Exacto. Madre mía. E o último que hai ahora mismo é San Bartolomé ao Albacete. Un santo. Que bueno, Albacete. Mira que sí, o Albacete les debió llegar dinero. Ostras, sí, efectivamente. Ou liberaron, ao mellor Ricky cobraba moito. Claro. Ou ambas. Igual aquí cobra menos. Igual aquí, pois pode ser, pode ser. Págaselle en, como din sempre co Real Madrid, non? Págaselle en gloria. Aquí, bueno, aquí se pagaba con pagarés. Los pagarés ¿Cómo? de Sergio. Los pagarés de Sergio. Los pagarés de Sergio. Que lo dijo Lendoiro. ¿Dónde están los pagarés de Sergio? Y luego cantó Los tranvías de Durango. Ango. Bueno, pois así 23:59, Jorge, non entrou ningún dianteiro, non? Non entrou ningún dianteiro, exactamente. Parece que non. Supoñemos que, bueno, a plantilla queda con 24 futbolistas, unha ficha libre da primeira plantilla, pero que en realidad van ser 26, porque Bill Pero espera, e Noé... seguimos hasta la una, por si fichan en Canarias. No, creo. Bueno. Oye, cada vez está entrando máis xente, eh? Sí, efectivamente. Igual é mal momento pa marchar. No podemos parar hasta que Aproveitar para dar as gracias polo apoio, polo seguimiento, que somos Sí. un podcast novo, empezando de cero, tampouco, aínda que o pareza, sin moitísimos recursos, sin Ojalá nada. empezásemos de cero. Yo creo que empezamos de mucho más abajo de cero. Exacto. Como el Power Ranking, ¿no? O sea, Exacto. Estamos chegando a un sólido cero aínda a un ahora. Claro. sólido cero. E iso é gracias pois á xente, no? Que a verdad que a resposta está sendo boísima. Por suposto, abertos a suxerencias, a opinións, a críticas constructivas. A comprarlle uns auriculares a Lucía, a Y eso que a Lucía, lo de Lucía ha sido como cambiar a Yeremay en el minuto 50. O sea, se presentó, se fue y ya. O sea, no, tú no puedes hacer eso con la estrella de tu equipo. O sea, no, hombre. Tío, A veces hai que tomar ese tipo de decisiones. Si Yeremay no está ben. Sí, la verdad es que si la estrella no rinde, pues no. Lucía literalmente marcouse un Banquillo. Yeremay, está en modo estrella fugaz. Bueno, pois hasta aquí o vamos deixar. Mañán seguiremos facendo cousas na web. Esperade, podemos esperar un análisis de Ricky sobre como é Ricky, porque seguro que escoitáchedes falar moito de Ricky, pero sospeito que de moita xente que non viu xogar moito a Ricky. Bueno, hai que avisar de que jugó el día del Albacetazo, ¿no? Sí, bueno, no, xa dixemos antes cando falou o vídeo de Rubén de la Barrera que xogou aquí e ascendiu aquí. Vamos publicar tamén Sentinme poeta no vran, vou recuperar un texto que fixen, no vran sobre Ricky o Dépor é un romance bonito que vén de anos atrás. Pero moi bueno, de anos atrás, non como pensedes pero moi de anos que atrás. hai un ano. Exacto. Exacto. E bueno, e tamén vamos facer na web, vamos facer un e no papel tamén para miércoles, pero un repaso de que foi todo o mercado de segunda con todos os movimientos da segunda división, de todos os rivales do Dépor. Así O sea, ahora que nada. ya le has dicho a la competencia lo que vamos a hacer los próximos días, pues que lo mejoren. Vólvoche a repetir unha cousa que che dixen outro día na redacción. O importante non é o que fas, senón como o fas. Lo importante es participar, ya lo decía el barón Pierre de Coubertin. Y ahora Bueno, vamos a hacer uno de estos todas las noches, ¿o cómo va esto? Porque moló, joder, no sé. Si nos patrocina alguén. Exactamente. Sí. Sí, non teño problema, eh. La cantera. Dorsales oficiales ahora, salidos frescos. Efectivamente, Ferllo 25 e Ricky o 14. O demais queda como estaba. O único dorsal do 1 ao 25 que queda libre é o 24, que o deixa Ferllo porque sale Bachmann. Entonces Repasar, Espera que tres altas neste mercado de fichaxes, non? Exacto. Ferllo, Altimira, esta última de Ricky, como baixas Bachmann, Bachmann e Rubén, non? Que non tiña dorsal de primeiro equipo, pero ese é a baixa. Así que nada, con eso cos dorsales do Dépor vámolo deixar por aquí, que xa estuvo ben. Moitísimas gracias a todos. Bueno, non sei se tedes algo que dicir Juanchi, non sei se tes algo que dicir antes de pechar o chiringuito. No, estábamos cerrando precisamente nuestro chiringuito, porque mandando las últimas páginas. Pues. Y nada, bueno, pues que ojalá que haya suerte, que los fichajes de invierno sean para bien y que peleemos hasta el final y si puede ser, incluso no pelear hasta el final, o sea, que ascendamos tranquilamente. Eso no va a ocurrir, ya os lo garantizo. Entonces, bueno, yo me conformo con estar en la pomada hasta el último momento. Bueno, non estaría mal, non é un mal plan. Bea, algo que decir para despedir? Sí, máis alá de pedir a titularidade pa Bil Nsongo. No, eu iba a dicir que a poder ser, eu quero esquivar o playoff polo ben <laughs> do meu corazón. Sei que vai ser algo complicado, entonces bueno, <laughs> coincido un pouco con Juanchi e confórmome con manternos aí, pero bueno, sí que sinto que sería unha pena desperdiciar este ano pola competición, xa non só polo equipo, nada, que os fichajes de inverno, no caso de Altimira e Ferllo, sigan funcionando, que Ricky chegue aquí pa dar un salto de calidad potente e que o femenino siga ahora ca flechita pa arriba. E a ver que Ca nos flechita depara pa arriba. Que nos depara o fichaje de Magaia, que pouco comentamos, pero bueno, deixámoslo pa outra vez. Hay que aclarar que el femenino perdió ayer. Exacto, é que la flechita pa arriba, di. <laughs> La flechita pa arriba. Creo que poñer contra as cordas ao Madrid, ao Real Madrid, non é algo que conseguiran todos os equipos de Liga F, así que sirva pa darse conta de que si lle podes competir así ao Madrid sin encerrarse atrás, que creo que sale moi caro, pois eso, que se den conta de que lle poden competir a calquera, exceptuando evidentemente ao todopoderoso Barça. Pero bueno, polo menos que non che metan oito, no? Como che fixeron alí. Así que nada, por Por pedir certo, que non sea. acábame de chegar por outra línea un movimiento da Liga inglesa Ah, que que sigue sendo, que eso sigue sendo, vamos, os maiores timadores teñen que ir á Premier League e facerse de ouro. Totalmente. 55 kilos pagou o Crystal Palace Por Larsen. por Xurxo Strand Larsen. Falámoslo pola tarde, sí. Buah. Falámoslo a media tarde, Non o cando se fixo vira, oficial, que eu dixen que non o vira. A mí sempre non o me vira. gustou moito, e non é porque compartamos nomes. A min paréceme que é, e ti vas a entender a referencia, O Messi dos Messi. Mulatieris. Efectivamente, o Messi dos Mulatieris, efectivamente. Aí O está. Messi dos Mulatieris. Tengo que procesar esto. Strand Larsen é o Messi dos Mulatieris, efectivamente. Joder, Grandísimo dianteiro sen gol. Exacto. <laughs> Un genio. Claro, pero pois imagínate quen se lle ocurriu pagar 55 kilos por el. Pero bueno, en fin. Páganse unhas En fin, menos mal que cantidades. cerra o mercado, que así a xente deixa de facer tolerías. Xurxo, quédasme ti. Algo co que despedirte ou... Sí, que respondendo a Sforber, que sí que deixou unha pregunta, Grajera é fichaxe obligatoria en si se ascende? Sí. Creo que sí. Sí. Creo que sí, que en este caso sí. Veremos que sucede, veremos que sucede. Sería o mal menor, olle, porque eu, ademais, he de dicir que era moi de Grajera a principio de tempada, parecíame unha fichaxe extraordinaria. Creo que o Deportivo e todo o rápido que se foi, xa o comentei antes, pasoulle por enriba, a ver si pode volver, porque sería unha peza importante. E nada máis, que o Deportivo, por moito que ahora rajásemos aquí lo máis grande, creo que sube evidentemente o nivel da plantilla neste Sí, mercado home, de inverno. Claro. Moito, Sí. moito, moito. Con tres pezas moi interesantes, marchan dúas que non tiveron apenas protagonismo, ademais Rubén pois marcha a mellor sitio imposible e xa fora bromas, creo que sí que lle conviña unha cesión. E que, bueno, que si con ese salto de calidad che dá para subir un pouquiño o teu nivel, gañar un pouquiño máis de intensidade, de regularidade e de contundencia, que eso me parece máis difícil, vas seguir arriba e por que non soñar? Por que non soñar? Porque a categoría é durísima, pero tampouco este ano hai super equipos que che digan no, é que se non estás ao 100 e a túa mellor versión ideal, non vas poder subir. Seguramente si poidas, así que vamos ver. Paciencia, calma, creo que se están facendo as cousas ben dentro de que hai posibilidades de mellora, así que a ver como acaba todo esto. E eu si firmo entrar en playoff e chegar ata o final e que pase o que pase. Cardiólogo mediante. Así me gusta, Xurxo, así me gusta. Que non comestes pijos, no, eu non quero ir ao playoff no, hai que ir ao playoff ou a donde sea. Además, el playoff No, eu quero ascender directo. Coincide con el Mundial, el playoff, ¿no? Además. Bueno. Probablemente. Bueno, pois ao mellor lévannos a Mario Soriano, eso sí que sería un problema. Oh, sí. Bueno, vámolo deixar aquí que mañán hai que traballar e eu téñome que levantar nunhas horiñas, así que nada, bueno, moitísimas gracias Bea, Juanchi, Xurxo, a Lucía tamén, donde quiera Donde quiera que estés, a Manuel. Nada, este podcast ahora O sea, este vídeo podcast podedelo seguir vendo en YouTube, pero se credes que o do mercado xa non ten máis que sí ou xa o vichedes en directo, recordade que tedes o Unos de nuevo da Cultura Leonesa Depor, donde falamos do partido, está subido desde hoxe pola tarde e aí se podedelo rever con calma durante toda a semana, que se ademais non caduca hasta polo menos o domingo que se xogue. Si dades like e vos suscribides, vamos a ir todos os podcasts. Efectivamente. Así que nada máis. Moitísimas gracias e vémonos o próximo lunes. Hasta logo. Chao.